pois moi bo día a todos e a todas, dado que tivemos un problema técnico, casi vamos a empezar desde o principio. Pois ben, a semana pasada, Alcoa anunciaba o despedimento de 534 traballadores e traballadoras aos que hai que sumar centos das auxiliares, e isto é a antesala do peche se non se reacciona cunha solución inmediata que é nacionalización e tarifa eléctrica galega para salvar unha fábrica que é vital para o país. Eu quero deixar algo moi claro. O peche de Alcoa é evitable. Hai unha solución que é nacionalización e tarifa eléctrica galega. Se o PP e o PSOE non teñen vontade política de poñela en marcha, se o goberno de Sánchez e o goberno de Feijóo van mirar para outro lado mentres cae unha empresa vital para o país, o BNG non. Queremos liderar o próximo goberno galego para poñerme ao frente deste problema cun compromiso claro, e que non vou deixar caer Alcoa. O goberno liderado por o BNG non vai deixar caer Alcoa, non vai deixar caer un sector estratégico como é a produción do aluminio, e vamos a deixar tirados e tiradas a centos de traballadores e traballadoras e a unha comarca inteira. Ese é o noso compromiso. Non imos quedar de brazos cruzados, non imos instalarnos tampouco no ETI máis, sino que poñer sobre a mesa solucións para salvar o emprego e para que a cidadanía teña confianza, porque iso é o que se exixe neste momento dos responsables políticos, e iso é o que propoñemos desde o BNG e eu como candidata á presidencia da Xunta. E pregúntome que como é posible cunha comarca inteira ameazada de morte, o presidente da Xunta non teña posto ningunha solución sobre a mesa. Como é posible que aínda non se teña reunido nin co comité, nin cos responsables de Alcoa, nin co goberno do Estado? Como é posible que aínda non pedir a súa comparecencia no Parlamento e unha reunión con urxencia das forzas políticas para abordar esta cuestión? Que máis ten que pasar para que Feijóo deixe de tirar balóns fora e adopte decisións? Alguén se imagina a Urcullu man sobre man cando está en xogo o futuro dunha comarca e o futuro dunha empresa que é vital para o seu país? Galiza precisa, canto antes, un goberno que se faga valer, que defenda a este país, e ese goberno é o que quero liderar despois do 12 de xullo. Pero que Alcoa non é un caso illado, é o último exemplo dun proceso de desindustrialización, de desertización industrial do noso país que avanzou sin presa, pero sin pausa, ao longo da última década do goberno de Feijóo. Unha década que en materia industrial nos deixa unha realidade dramática. Aí están a deslocalización de empresas, moi en particular no sector da automoción e nos servizos de atención telefónica. Só aquí un dato. Un estudo do Clube Financiero recolle que na última década instaláronse no norte de Portugal máis de 300 empresas galegas, indicando que en algúns casos a metade desos parques empresariais lusos están ocupados por empresas galegas. É, desde logo, patente o fracaso mayúsculo desa lei de implantación empresarial máis coñecida como lei da depredación. Hai tamén, ao longo destes anos, unha perda de galeguidade do noso tecido empresarial que se acelerou durante este goberno de Feijóo coa desaparición de empresas emblemáticas. E tamén vemos como Galiza está perdendo posicións frente ao noso veciño luso. Hoxe, no norte de Portugal, o peso relativo da poboación ocupada no sector industrial é 11 veces maior que o rexistrado aquí. Estamos falando que en Portugal o peso da poboación ocupada no sector industrial é do 28,2% fronte ao 17,4% no caso galego. Tamén temos como indicadores preocupantes o feito de que o índice de produción industrial entre marzo de 2019 e marzo de 2020 caeu un 5,4% e os prezos industriais un 8,8% neste pasado mes de maio. Só no último ano o sector industrial perdeu miles de empregos ou os cadros de persoal estiveron afectados
por algún ERTE. Estamos falando de exemplos moi coñecidos por todos e por todas. Falamos de Meirama, de Ferroatlántica, de Polival, de Isoguat, de R, de Telefónica, de Bosch, de Vulcano, de Barreras, de Unitono, de Maderas Iglesias, de Textil Lonia e tantas empresas que ao longo deste último ano, antes da crise do COVID, tiñan unha situación xa preocupante desde o punto de vista económico. En definitiva, Galiza sofre unha desertización industrial cun custe brutal en termos de emprego e de riqueza ante un goberno do PP que non ten proxecto industrial para o país, como demostrou ao longo destes 11 anos de brazos caídos nunha cuestión estratégica, porque sen industria non hai futuro para o noso país. Pola contra, o BNG apostamos por un sector industrial da man da innovación e da investigación, por pechar os ciclos productivos no país para xerar valor engadido e introducir tamén medidas de reequilibrio territorial. E isto require planificación e medidas de impulso con políticas activas. Require superar as limitacións impostas tanto desde Madrid como desde Bruselas, deseñando unha folla de ruta propia, colaborando con todos os axentes do sistema industrial galego. Neste sentido, o programa de goberno do BNG inclúe como liñas de actuación no sector industrial, en primeiro lugar, un plan galego de reindustrialización con 3 piares. O primeiro, fomentar aqueles sectores que teñen máis potencial. Por exemplo, a agroindustria, o sector da automoción ou o sector aeronáutico. En segundo lugar, combater a deslocalización de empresas, moi particularmente no sector da automoción ou no sector téxtil. Desde logo, creemos que este é un asunto importante e que require unha normativa específica. Por iso, propoñeremos unha lei de localización empresarial de forma que os préstamos, as axudas ou as subvencións estean suxeitos a cláusulas moi estrictas contra a deslocalización que, de incumplirse, terán que supoñer a devolución con intereses. E o terceiro piar deste plan de reindustrialización é a ordenación do solo industrial galego en áreas do equilibrio industrial do propio país. A segunda proposta que incluímos no noso programa de goberno ten que ver coa necesidade de apostar pola innovación, por poñer en marcha un plan de I+D+I para modernizar o sector industrial, adaptar as estruturas productivas e organizativas das empresas para gañarmos en competitividade. Todo isto unido a unha estrategia específica para pechar os ciclos productivos como antídoto fronte á pérdida de galeguidade do tecido empresarial e evitar que as empresas do país caian en mans de fondos voitre especulativos que ten logo consecuencias desastrosas. Igualmente, a estrategia industrial dun goberno liderado polo BNG inclúe unha aposta pola formación continua de traballadores e traballadoras como un modo de darlle estabilidade aos cadros de persoal e tamén medidas para equilibrar a balanza exterior, para correxir o desfase que temos neste momento entre as importacións e as exportacións, apostando pola internacionalización. E, finalmente, é necesario o apoio á pequena e mediana empresa para que xoguen un papel máis importante dentro do sector industrial, porque son a base do tecido empresarial do noso país e aí poñeremos en marcha medidas que reforcen a súa capacidade productiva, a súa capacidade tecnolóxica e a súa capacidade comercial. En definitiva, a peor política industrial é a que non existe, esa é a que leva practicando o goberno de Feijóo ao longo dos últimos 11 anos, cos resultados que todos e todas coñecemos: desertización industrial, deslocalización de empresas, perda de galeguidade de moitas delas que pasaron a formar parte da especulación con fondos voitres. A todo isto hai que darlle unha volta de man cunha política industrial para o país como a que defende o BNG para poñer en marcha a partir do próximo 12 de xullo. E eu, por a miña parte, pois nada máis, e quedo a disposición dos medios de comunicación por se queren formular algunha pregunta.
presentámonos a estación de Alcoa e unha tarifa eléctrica. Ben, nos sobre as enquisas hai coñecido que creemos que a enquisa que vale o 12 de xullo. Tamén é certo que estamos, creo que nun momento no que a incerteza que hai polo efecto do COVID-19 pois fai que sexa moito máis limitado o alcance das enquisas, e eu quero lembrar que as enquisas acertan e fallan. Hai pouco tempo vimos como había enquisas que lle daban a posibilidade, por exemplo, a Susana Díaz de que iba a ser forza política alta. Somos a forza política que máis medra no país e presentámonos a estas eleccións con un objetivo moi claro, que é liderar o próximo goberno da Xunta, porque eu sí que estou convencida de que o 12 de xullo vai producirse un cambio, porque había ganas de cambio antes desta crise, e a crise do COVID-19 fai máis necesario que nunca que se produza un cambio en clave galega no noso país, porque desde logo non sairemos adiante coas receitas fracasadas nin necesítase apostar por un proxecto novo de país, e iso é o que nos ofrecemos os galegos e as galegas este 12 de xullo. Un proxecto serio, un proxecto solvente e un proxecto que nos permita reconstruir Galiza e reconstruir non só desde o punto de vista económico, sino tamén desde o punto de vista social. Pois ben, eu diría que non só como responsable do BNA, sino tamén como nai, sorpréndeme que non se podan abrir as escolas infantís e si vai haber campamentos de verán. Desde logo creo que isto ten que ser a Xunta de Galiza e o candidato que a maioría dos galegos non somos capaces tan arbitrarias. E é evidente que as medidas de conciliación son claramente insuficientes. E ha sido máis lóxico pois, que neste momento era pois, unha especie de conciliación no caso daquelas familias nas que os dous cónxuxes traballen, ou para nais que sexan ou pais, non, que teñen fillos digamos, nun proxecto de familia monoparental, e, por lo tanto, para nós son insuficientes as medidas que se teñen adoptado. Lóxico, igual que se ten feito noutros países europeos, sería apostar realmente por un permiso retribuído que permitira esa conciliación, porque o certo é que hoxe eso sigue sendo pois, misión imposible para moitísimas familias, e se o era antes da crise do COVID-19, pois agora se convirte nunha carreira de obstáculos que desde logo que non se teña atendido demostra digamos, peso que se lle dá ás políticas de conciliación. E o goberno de Feijóo, ao longo destes 11 anos, foi un goberno que reclamou cero competencias, conseguiu en 11 anos, ni xestionou as que tivo. Desde logo, a min pareceme pois que o goberno Galiza necesita un goberno que sexa capaz de liderar o proxecto que está en marcha, que asuma responsabilidades, que as asumas en educación e noutros ámbitos. Nos, en relación co tema do ingreso vital, entendemos que esta é unha medida que ten unha parte moi comunidades autónomas
partir do 12 de xullo para que no caso galego coa risga e, por lo tanto, permita ter unha cantidade que favoreza que podamos loitar contra a exclusión e contra a pobreza. Pero tamén quero poñer sobre a mesa que nos temos que traballar para que o número de persoas que teñen que acudir a este tipo de rentas, non ben risga, ben ingreso mínimo vital, cada vez sexa menor no noso país. E para poder facer eso, o que se necesita é ter industria e que xera riqueza no noso país. O que non vai a avanzar este país é vendo como se pechan Alcoa ou vendo como se pechan outras industrias. Necesitamos facer unha aposta importante polo emprego e pola reindustrialización, precisamente para evitar que cada vez máis persoas teñan que recurrir a axudas dese tipo, que son necesarias, pero insisto que o obxectivo debe ser que vivamos nun país que xenere emprego e riqueza e que, polo tanto, o recurso a este tipo de axudas sexa o mínimo posible. Moi ben, pois moitas grazas a todos e a todas e moi bo día.